Após séculos de estarmos de costas viradas, já era hora de nos falarmos e de nos ouvirmos. Aqui começa o Galiportos, Galiza e Portugal, voz a voz. Acabades de escoitar o tema Fiandeira, composto polas Crúas e Gabi Reboredo. Hola, hola, boas, eu son Germán Estévez, xa sabedes, o xermano á portuguesa, e aquí andades nunha nova edición deste voso Galiportus, unindo Galiza-Portugal, voz a voz desde hai máis de 2 anos, terceira temporada xa, voces a un e outro lado do Miño, sempre conectadas. Sede benvidos, sede benvidas. Hoxe temos un programa moi bonito. Temos unha conversa que tivemos a opción de realizar vía telefónica con dous grupos. Un portugués, o grupo das Crúa, ollo con SS, Crúa, e outro colado galego coas Crúas. Encántanos esta conversión, esta comparativa, este parecido entre Crúa e Crúas. Recordade que as Crúas xa estiveron no Galiportus nos nosos inicios con MJ Pérez, mais descubrimos estas Crúas galegas e unímolas nunha conversa moi saborosa que agora escoitamos. Disfrutádea. Moi ben, pois hoxe temos aquí este Galiportus con dous grupos de mulleres de músicas de raíz. Temos un programa moi especial coas Crúas galegas e coas Crúa de Portugal, ambas bandas pois traballando aí coa dufe, coa tradición musical, fusionando raíz, fusionando contemporaneidade. Están connosco para falar xa dos seus proxectos, experiencias, conexións e visións sociais a través da música. Temos aí do lado portugués das Crúa a Liliana. Hola, boas, Liliana. Bom dia, olá a todos que nos escutam, olá a todas aqui. Placer. Tamén temos a Inés. Que tal, Inés? Boas. Bom dia a todas e todos. Moi ben, e acaba agora mesmo de chegar tamén á nosa conversa Rita Só. Que tal, Rita? Como estás? Tudo bem, espero que convosco também. Que maravilla, aí ese audio. E do lado galego das Crúas, espero non confundirme, non errar moito durante o programa con esa S, temos a Alba. Hola, Alba Hermida, moi boas. Bo día a todas e a todos. E tamén temos a Iria. Que tal, Iria, como estás? Hola, todo ben? Maravilla. É unha conversa a cinco ou a seis comigo, e é unha maravilla tervos aquí no noso podcast galaico-portugués. Podedes intervir cando queirades, evidentemente. Comezo polo lado portugués, que xa tivemos hai un par de anos a opción de falar con parte das Crúa ou das anteriores Crúa. Tivemos a opción de falarmos con MJ Pérez naquel programa de Músicas Cruzadas. Penso que estiveras tú, non, Rita? Tú participaras? Eu estava aqui a olhar para ti e a pensar, onde é que eu conheço esta cara? Foi. Portanto, sim, foi sim, naquela. Estive. Foi naquela. Contanos entón un pouco quen son as Crúa, Rita, porque tivestes aí unha evolución, tivestes pois compañeiras que comezaron, que estaban daquela e que agora non están. Contanos un pouquiño quen sodes, como nacestes, como é o voso proxecto. Bem, isso é uma grande pergunta. Crua começou aí há 5 anos atrás, faremos 5 anos este ano. Antes disso éramos uma oficina de adufes, partilhávamos saberes e cantares. Vem a pandemia, fechamos, criamos uma base do que seria, então a banda Crua. Ao longo destes anos, 4 anos e meio, quase 5, já passaram várias pessoas em Crua. No último ano existiram várias mudanças. A Liliana que está ali, eu estou a gostar que ela vai dizendo que sim, eu estou-me a sentir validada. Há qualquer coisa muito bonita que acontece nos últimos tempos, que Crua de facto abre-se e torna-se se calhar muito mais coletivo do que o que era na sua gênese, não é? Na sua gênese tinham pessoas fixas e ao longo dos anos passou muita gente diferente, por Crua, que deixou coisas bem bonitas e transformou também o projeto. E agora nós até brincamos que Crua poderá ser mesmo o coletivo recreativo urbano de Adufes. Por isso, Crua agora tem este espaço. Estamos 7 pessoas, mais 4 pessoas que estão sempre ali ao lado para dar um salto, para dar mais um toque de adufe e para cantar um bocado. Por isso, é assim, é difícil dizer o que é Crua e o que mudou nestes 5 anos, em tão pouquinho tempo. Maravilla, maravilla. Liliana, continuando un pouco aí coa resposta de Rita, que ben soa isto de adufe urbano, non? Para que nos estea a escoitar e non se ubique moito, podes completar un pouquiño a explicación de Rita, como ves desde o teu punto de vista o que significa crúa na música popular, no contemporáneo tamén, esa fusión, como son eses vosos traballos, esa cuestión do adufe urbano que me encanta. Crua, como dizia a Rita, ganhou esta força de sigla, não é? De Coletivo Recreativo Urbano de Adufes. Para quem não conhece tanto a tradição e a cultura do adufe, ele vem de uma zona mais rural. Em Portugal, nós temos-lo como uma tradição viva na zona da Beira Baixa, que é mais ou menos interior a meio do país, e depois temos o pandeiro, já com um nome muito mais próximo da Galiza, na zona de Trás-os-Montes, em Miranda do Douro. Mas não é um instrumento na sua gênese, na sua base de urbano, não é do litoral. No entanto, Crua tem muito prazer em transgredir, em transformar, em alterar, e sentimos que O adufe em Portugal tem uma expressão muito grande na comunidade mais jovem, até numa comunidade pensante, quer política, quer social. É um instrumento que está alavancado agora, eu acho, um movimento muito maior de relação de coletivo. E é nesse lugar que nós queremos, mais que tudo, trazer este instrumento. Sim, claro, também olhando e tendo relação com os grupos de adufeiras e o cancioneiro, mas trazê-lo para este lugar de empoderamento, de força e de possibilidade de cantarmos juntos e juntas. Uhum. Sendo que o adufe tem uma técnica e tem um repertório próprio que nós usamos como base de composição, mas sem ficarmos presos a uma ideia de passado. Nós queremos que o instrumento esteja vivo, ele está. Aliás, nós somos só veículo para isso. Ele está aí, cada vez mais tocado. E Crua também é um projeto coletivo por isso, porque acreditamos que o pensamento de várias pessoas ajuda a pensarmos e a fazermos um novo cancioneiro, onde nós somos uma parte, mas onde há muito mais músicos e músicas neste momento a trabalhar. Portanto, esta ideia de coletivo recreativo é nesse sentido, numa sociedade onde é muito difícil mantermos um projeto e estarmos quase fiéis, com disponibilidade total para levar este projeto avante, se formos muitas, todas a compormos, todas a rodarmos em palco, mas que tenhamos uma identidade comum, então podemos trazer este coletivo para fazer o instrumento crescer, para o levar a mais pessoas e para que a música tradicional também tenha mais voz. Uhum. Acho que é um pouco isto. E acabo esta primeira rolda, esta primeira pregunta tamén con Inés, aí das Crúa, que temos hoxe connosco, maravilla, tamén connosco como digo, a Inés, a terceira compoñente da pata das Crúa. Inés, contanos un pouco, non sei, falando así un pouco de todo, o termo, non? Crúa suxire pois algo íntimo, algo sin filtros, non sei, un pouco que isto é unha estética, é unha actitude, é unha forma de estar no mundo, ten algo que ver o nome coa vosa música, que che parece? Sim, o nome Crua está associado ao que é mais perto de não cozinhado, do mais real, não é? E tem muito a ver com a nossa música, que é só voz e percussão. Então é essa intimidade da música simples. E eu própria sou nova no projeto, não é? Ainda estou a entender o que significa e como é que nós podemos levar às outras pessoas. Uh -huh. Digamos, fuches unha das últimas en chegar ao grupo, Inés? Sí, sí, sí. Ok. Agora nesta nova formulação do projeto. Que ben. Que ben, que ben. Aí esa continuidade desas novas Crúa. Pásome xa para o lado galego, Alba ou Iria, quen queirades, por exemplo, Alba, que foi un pouco o noso contacto á hora de establecer esta ponte, non, galaico-portuguesa. Contanos, Alba, pois como nacen as Crúas, como traballades esa tradición, como estades un pouco experimentando o voso proxecto, como estades avanzando. Contanos esas pequenas pinceladas aí para ubicarnos. Pois nós agora en abril tamén estamos de aniversario, facemos 3 anos dende que nos presentamos con público. O noso nome en plural é porque somos dúas. E sí, tamén fai referencia a esa intimidade da nosa música e a visceralidade da nosa música, que bueno, que vai como directa ás entrañas, entón dai un pouco o nome ese de Crúas. E nós, a verdade é que nos relacionamos coa tradición un pouco de xeito, como dicilo, non sei se non consciente, pero dende logo non tan buscado como as Crúa. A nosa intención é precisamente, somos galegas, por suposto, levamos no sangue muiñeiras, xotas e alalás, pero a nosa intención era romper un pouco con este marabunta de bandas tradicionais e folclóricas que hai neste momento en Galicia, que teñen tanto éxito, e buscar outras sonoridades diferentes, outras letras diferentes e outras estructuras diferentes. E, bueno, o feito de que Iria toque o piano, que é o instrumento fundamental, Pois eso xa lle dá como un cambio bastante significativo neste momento na música de Galicia. Uh -huh. Digamos entón que aparece a figura un pouco do piano aí nesa vosa música. Pois vamos falar ca pianista. Iria, contanos un pouco como ves ti esta fusión aí bueno, pois ca parte do piano e tamén, si che parece, pois como ese proceso, non, de converter as palabras tamén en música, porque teño entendido que tamén pois tendes esa parte de incorporades esa parte tamén da poesía ás vosas letras. Sí, efectivamente. Unha das partes que se asocia máis coa tradición dentro do proxecto de Crúas é que a maioría das letras son un recopilatorio que fixo Alba de Ego, de distintas etapas, de distintas autoras, especialmente mulleres, tamén homes, pero especialmente mulleres. Entón, nos facemos un pouco como esa reivindicación de recuperar as letras en galego, as letras galegas e a poesía en galego. A pesar de que tamén temos as nosas propias letras, non? Pero un pouco a iniciativa do proxecto foi musicar poemas en galego. Entón, pois escollemos distintos tipos de estilos musicais, pois unha rumba, un tango, unha muiñeira, e intentamos levalo tamén como con esas outras influencias musicais que temos, non, como son o clásico, o jazz, a canción de autor. Pois eso, intentamos levalo á práctica entre as dúas, pero ás veces con máis xente que participa con nós. Sí, levalo ao piano unha muiñeira é algo moi interesante, é moi divertido, para min é super divertido, supón todo un reto, porque, bueno, eu ao final veño do clásico do jazz, bueno, sempre é como unha creación un pouco diferente, eso, dentro de estar relacionadas coa tradición, romper un pouco con esas sonoridades e abrilas a algo que, bueno, que igual non está tan relacionado co mundo festivo, senón con sentarse a escutar un concerto en silencio, especialmente iso, atender as letras que son a primeira parte que formou o proxecto. Uh -huh. Está claro que hai bastante de simbólico no programa de hoxe entre Crúas e Crúa. Non sei que che parece, Rita, tú que es unha das máis veteranas aí no proxecto nas Crúa, isto é unha conexión especial. Venme á cabeza aquel tema que tiñades con versionado, penso que era con que tamén o puxéramos no día con MJ Pérez, aquel Barcia Medera, non? Vos xa probastes a opción de versionar algunha música galega. Como estás a sentir un pouco esta conexión aí galaico-portuguesa? É assim, eu acho que a conexão galaico-portuguesa existe e não há escape. Principalmente, é verdade, principalmente no norte de Portugal, não é? Nós temos essa ligação cultural. Ainda no outro dia estive a ver um documentário galego sobre o Zeca e o recital do Zeca em Santiago. E então há um conhecimento de facto e há esta ligação com a canção de autor. Eu estava-te a ouvir a falar sobre o que é esta coisa da canção de autor e como, por exemplo, o Zeca também misturou a tradição com outros géneros musicais e outras coisas. Por isso, sim, obviamente que há aqui um espaço simbólico comum, português-galego, a nossa língua, a raiz é a mesma, e mesmo a nível tradicional musical nós temos instrumentos também muito semelhantes, como é o caso do pandeiro e do adufe. No caso de hoje e este encontro, eu estou a adorar conhecer aqui as Cruas e ouvir esta atenção à letra é algo que nós em Crua também nos toca. Também temos esse cuidado de olhar para letras que se calhar já não nos fazem sentido, já não queremos dizer certas e determinadas coisas hoje em dia e no contemporâneo, então mudamos as letras sem problema absolutamente nenhum, as que são tradicionais, e tornamos-las nossas, e fazemos músicas com letras já mais nossas do que propriamente tradicionais, já bastante mais longe, mas se calhar que na nossa perspectiva ainda conseguem ter esse caráter simples de transmissão de mensagem que uma música tradicional e que uma letra tradicional consegue ter. Por isso, sim, aqui acho que há muita ligação. Como vivides esta proximidade, Alba, Iria? Por exemplo, Alba, vos como Crúas, pois un pouco intentando enfocar, non, a cuestión da música popular, mais non só, con estas diferencias que vos intentades implementar na vosa música, como vivides esta conexión? Esta conexión, quería un pouco máis adiante falar desta conexión, mais non aguantei e xa me lancei á pregunta, é dicir, como vivides este dueto Crúas Crúa? Bueno, eu creo que deberíamos facer máis ponte, no? Creo que dende Galicia hai bastante descoñecemento do que pasa en Portugal. Máis alá daquel boom de Dulce Pontes que tocaba todo o tempo en Galicia, paréceme que sí, que deberíamos facer máis ponte nos dous sentidos, pero bueno, claro, eu falo dende aquí, non sei en Portugal se se coñecen incluso as galegas, pero creo que aquí sería interesante, bueno, pois tamén para estimar e incluso para valorar o propio, non? Saber que noutro país hai cousas semellantes, que valoran o seu, pois eso axuda tamén a que nos digamos, pois o noso tamén ten valor, o noso ten sentido. E o país irmán, ao fin e ao cabo, como decía Rita, non se pode escapar. Que ben. Que ben, que ben. Liliana, volto un pouco cas Crúa. Cales son os vosos referentes, é dicir, como sintes un pouco a evolución da vosa música, un pouco que é o que che contou tamén Rita do que había no proxecto, o que lle aportas tú ao proxecto das Crúa, un pouco por onde queredes ir nesta reformulación nova que tendes. Crua, ao início, não tinha um pensamento estruturado quando começamos do que é que queríamos fazer. Sabíamos que queríamos trazer o adufe como o ponto central de composição, isso em si já era muito marcante enquanto identidade, mas não havia talvez um pensamento maduro de qual o repertório. Isso foi construindo, isso vai-se construindo à medida que vamos tocando juntas e quando vamos tendo até encontros e conversas e até discussões saudáveis sobre o que é a música tradicional, quais são os limites para a escolha de repertório e ao mesmo tempo o mundo está a acontecer, não é? Nós vimos de uma pandemia e esta banda surge de uma altura de pandemia. Eu acho que isso é muito marcante porque estas 6 pessoas que ao início se juntam, em 2020, que estou eu e a Rita neste momento, quando se juntam, juntavam-se também como um espaço externo àquela vida louca que era a pandemia, algumas mães, outras com dificuldades de não ter trabalho, enfim, a vida estava pesada e nós encontrámonos muito mais do que só na música. E à medida que a pandemia acaba e os problemas continuam, e olhamos muito à nossa volta e vemos o mundo no estado em que está, acho que Crua também caminha para esse lugar, em resgatar ou em reclamar a música tradicional como um lugar político, não como um lugar partidário, obviamente, mas como um lugar político. E acho que esse é o caminho cada vez mais. Diz Alba, desculpa, falaste. Non dixen, non. Non. Parecia. E acho que é esse lugar de que é que 6 mulheres em palco têm o poder e o lugar de dizer. Então, e onde é que a música tradicional entra aí e onde é que o adufe entra? Acho que enquanto caminho Crua cada vez mais escolhe a palavra, quer a palavra falada. Nós temos um momento ao vivo em que também há um momento em que trabalhamos poesia, mas a poesia ela é um ponto de partida para quase uma catarse sobre a dor da mãe. E então é neste lugar onde a música tradicional, há bocado dizia a Rita, é simbólica, é simples, é direta, muitas vezes é animista, arranja uma maneira de conseguir comunicar mais fácil do que outro tipo de estilos musicais, mais eruditos e com mais dificuldade de entendimento. A música tradicional parece que nos entra nas veias, de repente ouvimos logo, não é? É uma matriz comum. Então como é que essa música, a música de Crua, pode trazer mensagem, pode juntar-nos e pode nos dar força? Se Crua serviu para isso, num lugar inicial para as 6, agora como é que musicalmente nós conseguimos fazer isso como uma afirmação de lugar na música? Uhum. Eu acho que assim, acho que este pode ser um caminho, de uma maneira mais abstrata. Uhum. Sí. É interesantísimo o que comenta Liliana. E é un punto importante, evidentemente, da entrevista de hoxe, son seis crúa, dúas crúas, oito mulleres, a reivindicar tamén esa, bueno, un pouco esa identidade, esa música e sobre todo o papel da muller. Como vedes vos que incorporades un pouco Iria, comentábamolo antes, a cuestión da poesía, como ves esa transgresión, ese reforzo da identidade, ese papel da muller, coméntanos un pouco si queres aí en relación co que di Liana. Bueno, eu creo que hoxe en día a sororidade está moito máis presente na sociedade e os porcentaxes de participación femenina nos concertos de bandas que están 100% conformadas por mulleres ou de máis da metade todavía é moi baixa o sea, as porcentaxes son dun 30 contra un 70, un 20 contra un 80, incluso nalgúns espazos chegando a non haber mulleres. Creo que isto é algo moi importante que temos que ter moi presente e que a xente tamén ten que ter unha consciencia de que hai unha desigualdade moi grande, moi forte, que, bueno, evidentemente, a xente que vai aos concertos non ten esa responsabilidade directa que ten, para min sí que ten esa responsabilidade de ser consciente de que a situación non é a máis ideal e de que pouco a pouco ten que ir cambiando. Que as melloras son impresionantes. Hoxe en día hai festivais explícitamente feitos para que grupos en femenino poidan expoñer os seus proxectos, pero digamos que eu creo que o importante sobre isto é que se perda esa necesidade de crear ese tipo de proxectos e que existan festivais, os festivais que máis subvencións, máis diñeiro teñen, que tamén teñan esa consciencia de que teñen que buscar unha igualdade dentro destes espazos culturais, porque non a hai. Entón, é sempre pois, ver grupos que están feitos por mulleres, xestionados por mulleres, levados a cabo por mulleres, para nós é unha inspiración tremenda, bueno, é un exemplo, non, a seguir. Por eso tamén, dentro de eso, desas letras que nós temos, pois hai figuras como Yolanda Castaño, como Pizarnik, o sea, xa non solo falando de autoras galegas, non? Pero sí de mulleres que foron capaces de expoñer ao seu proxecto artístico. E penso que hai unha parte moi importante tamén nos proxectos creados por mulleres, que é o que dicía antes Liliana, da cuestión política. A cuestión política está moito máis presente na música ou nas letras feitas por mulleres que nas letras feitas por homes. Creo que, supoño que é por esa necesidade, non, de reivindicación propia xa da propia personalidade. Entón, bueno, nos contentas de poder levar este proxecto entre as dúas, bueno, e de poder ter o beneplácito dos herdeiros, herdeiras ou das propias autoras que nos permiten utilizar as súas letras para facer o noso proxecto. Uh -huh. Sí, é unha cuestión interesantísima, o que comentades moitas veces aquí no Galiportus sempre tendemos esta ponte galaico-portuguesa, buscamos esa conexión cultural, esa conexión lingüística, conexión musical hoxe tamén, mais nen sempre pensamos, será porque o condutor é home, pois nen sempre pensamos nesta conexión tamén, nesa sororidade, nesa conexión entre mulleres aquí na música tradicional. Non sei como ves, Inés, esta cuestión. Crúa serían diferentes, sería outro proxecto, sería posible que houbese parte masculina ou este tipo de proxectos encaixan moito mellor si son conducidos por mulleres tamén nesa transgresión, bueno, nese carácter político da cuestión, nese feminismo puro ou nesa recuperación que ao final a música tradicional sempre chegou ata os nosos días gracias ás mulleres. Non sei a quen preguntas. A Inés, dixen a Inés, Inés pode ser. Ai, non ouví. Disculpa, Inés. Perdón. No geral, eu acho que há espaço para homens no projeto e há espaço para homens conduzirem a mensagem. E nós temos homens que colaboram connosco fora do palco, mas a cara ser feminina e sermos. 6 mulheres, 7 mulheres e mais mulheres que vêm ajudar esta carga de coletivo feminino. Acho que é muito necessária nos dias de hoje. E acho que acabaria por perder um bocado de peso se calhar se fosse um projeto misto em palco. Mas claro que não somos, que não fechamos portas a essa ajuda que vem de fora, que possa ser masculina. Mas se calhar a Liliana quererá acrescentar algo nesse sentido. Sí, Liliana, por referencia. Eu não estava a querer acrescentar, desculpem, eu é que como vou conduzir, quem nos ouve não sabe, talvez eu percebi que não havia ninguém para responder de crua e eu sou logo assim, atiro-me. Acho que a Inês tem toda a razão, acho que há um lugar, há um simbólico feminino que não se quer perder. Nós trabalhamos com a equipa mista, os nossos técnicos são, e o produtor, ou seja, mais do que técnico, que às vezes um técnico pode-se pensar quase como executante, sem um lugar criativo na banda, não é esse o caso. A nossa gênese musical é feita por homens e mulheres, não estamos só nós. Uhum. Isso é muito importante. Sempre pensarmos que a ideia de trazermos o feminino à frente não é uma segregação, não é uma divisão, não fazemos o que o machismo faz, fazemos o oposto, fazemos integração. Agora sim, nós temos que resgatar e reivindicar este lugar feminino em palco, por isso crua, poderia ter homens, mas por agora faz-nos muito mais sentido assim. Uhum. Que ben, que ben. Pois volto un pouquiño ca cuestión un pouquiño da música, do referente da música tradicional na Galiza e en Portugal. Non sei, por exemplo, Alba, como ves o momento, este boom de grupos galegos no que vos, evidentemente, marcades ese carácter propio, pois con ese poemario, co piano, como ves o momento actual da, pois, como digo, de todos estes grupos que moitos deles con mulleres, como estamos a comentar, mais non só. Isto é algo, era algo inimaxinable hai 10, 15 anos. Cara onde vai un pouco a cousa? Estamos comercializando certa parte da música tradicional? Como ves? Home, a min paréceme admirable que estea a pasar o que pasa. Sí que me dá pena que hai certa mentira, que sí que se está comercializando. Dubido moito que a maioría dos grupos que están agora petándola continúen a súa vida, que me parece que moi funcional ao comercio e aos cartos, especialmente ao negocio dos festivais, que non lle interesa a música. Pero, bueno, a nivel de ver a xuventude bailando muiñeiras soe quen soe, eso é moi bonito. E sí que me dá pena que hai como, digamos que o ciclo non se completa de todo na cuestión do idioma, non? Que estea de moda a música en galego, a música tradicional mesturada coas electrónicas e todo eso, non abondou para que rexurda o idioma, no? Para que a xuventude fale galego, para que a xuventude urbana, que sí que baila as muiñeiras cando soa a mondra, fale galego. E eso, bueno, pois, tamén me confirma que efectivamente non é un proceso verdadeiro, o sea, non ven dunha verdade, non ven dun pobo que necesita expresar a súa verdade. Ven un pouco de é unha moda, vannos contratar si facemos esto, hai máis espacio para grupos que fan esto, dende os circuitos, dende as produtoras, dende as oficinas de booking, pero bueno, vamos a quedarnos co bonito, non? Sí, sí, sí. Do lado portugués, Rita, falo contigo un pouco. Nós do lado galego, claro, sempre idealizamos a cuestión, va, Portugal ten un estado detrás, non vai ter problema ningún en lanzar proxecto musical en portugués, isto vai chegar fácil a unha boa parte da poboación. Falando hai unhas semanas con MJ Pérez, que tamén voltou aquí ao Galiportus, pois tamén ela nesa dualidade de estar sempre a cabalo entre Galicia e Portugal, pois tamén nos comentaba, non, que non é tal así, isto de idealizarmos sempre Portugal, porque tamén hai unha problemática moi grande de certos, bueno, de certas partes, neste caso da música tradicional, de chegar un pouco a ese modelo, a esa difusión, non, que chega á poboación. Por dicilo así fácil, un rapaz, unha persoa nova do Porto, polo que sexa non está do Porto, de Braga, de entornos urbanos, non está a chegarlle a boa parte desa xente proxectos como o voso, ou sí, non o sei. Como facemos con ese adufe urbano para que chegue tamén a máis xente? Ou isto igual non é necesario, porque non está feito Crúa para chegar a moita xente, non sei, dinos. Son moitas perguntas ao mesmo tempo. Moitas cousas, moitas cousas. Mas vou. Assim, eu acho que posso falar daquilo que sinto, não é? Porque eu não sei exatamente o que é que chega. Eu sei que quando vou à Galiza e vejo pessoas a dançar xotas e muiñeiras, isso não é uma coisa que eu veja acontecer com essa naturalidade e em sítios tão diversos como eu já vi acontecer na Galiza, não é tão comum em Portugal. Então, obviamente que existem coisas e acontecem situações mais tradicionais em Portugal, mas é isso. Não, para mim, da minha experiência, não vejo essa difusão da música tradicional em Portugal como vejo na Galiza, também em pessoas, em crianças e jovens. Depois, a nível musical, esta questão de termos música tradicional a chegar ou a não chegar, há certos momentos que chegam, não é? E acho que tem havido ondas em Portugal, há fases em que a música tradicional parece que está mais presente também na música pop e também noutras entrar de outras formas, seja em programas de rádio, música, televisão, e depois há fases que não. Há fases em que Portugal deu muito mais importância à canção em inglês, agora já não sinto isso, não é? Portanto, é difícil dizer assim por A mais B que a música tradicional consegue chegar ou tem chegado. E eu acho que tem sido fases e tem havido grupos que têm conseguido fazer isso mais do que outros, e muitas vezes não acho por qualidade da própria banda, não tem nada, acho que não, acho que são mesmo ondas de moda que vão e que vêm. Neste momento, o adufe sim tem esta mostragem muito particular no litoral em Portugal, está muito presente em grupos de coros, está muito presente, tem eu e a Liliana fazemos umas oficinas de adufe que normalmente dizemos, citamos a cantiga é uma arma e o adufe é o escudo, e isso tem sido muito comum de se ver em manifestações em Portugal, políticas, não é? E que de repente os coros se juntam, cantam e têm adufes, e é mesmo esta sensação de escudo à frente do coração, a proteger-nos e a dar-nos um tom. Não sei o que mais dizer. Eu gostava muito de ouvir a Liliana sobre isto. Liliana, vamos! Posso falar? Elas sabem que eu falo pelos cotovelos, estás a ver? Estou a pôr-me a falar. Eu acho que, só uma acrescento ao que a Rita diz, nós temos um meio em Portugal, achei piada dizer, não é? Como temos um governo e achavas que poderíamos ter mais apoio em termos cultural, eu não acho que seja por aí. Eu acho que vocês na Galiza têm algo que vos alavancou a música de raiz. Primeiro, a forma como o cancioneiro vos chegou e como as próprias mulheres e as pandeireteiras e guardaram o cancioneiro e como isso foi visto como uma forma de salvaguarda de identidade. Nós não temos tanto isso, mas mais do que tudo, vocês têm escola de música tradicional. A nós falta-nos muita base escolar. Nós não temos um curso no Conservatório de Música Tradicional, não temos superior e parece antagónico para quem nos ouve, porque a música tradicional é uma música de raiz, que passa de uma forma viva, de tradição oral, sim, mas nós quando a trazemos para a academia, sem perder a forma como ela é ensinada, não é? Sem a tornar lírica, não é isso, nem a tornar formal, mas se a conseguirmos trazer para a academia, ela vai ser valorizada e vai ser ouvida de outra forma e por outras pessoas. Isto é um facto e nós em Portugal ainda não o temos. E é difícil assumir uma boa música tradicional que ou vais-te afirmar por fusão, e ainda bem, a fusão eu acho que traz a possibilidade de muita gente que nunca ouviria tradicional a escutar. Mas depois, se olharmos para a parte técnica, Nós muitas vezes vemos que nas músicas, nos grupos de fusão, não é a questão do virtuosismo do instrumento que tocas, nem a consciência do cancioneiro que estás a tocar. É como há pouco diziam, quase uma moda e uma coisa que funciona e que é vibrante, que a música tem isso e ainda bem. Mas nós acho que puxamos para nós é esse lugar da composição e do pensamento tradicional. Mesmo que não sejamos uma banda de massas, nós queremos ser ouvidas por massas, porque achamos que a nossa mensagem é plural. Mas mais do que tudo não nos preocupamos em ser de massas, mas sim em conseguir trazer a tradição de uma maneira justa e honesta para com ela num futuro, sem se tornar passado. Uh -huh. Acho que era isto un pouco que quería dizer. Sí, é fantástico ouvirte sempre, Liliana. Paso para o lado galego outra vez e vou xa acabando. Iria, sempre é interesante como te ven desde o outro lado da raia ou como te ve o veciño ou como te ve a túa nai, como te ve outra persoa e te fai crecer e te fai pois un pouco avanzar. É curioso, non? Todo isto de como nos ven do lado portugués, ese boom da música tradicional, como o público galego danza, baila moito máis, como esas escolas de canto e de baile tradicional pois teñen conformado tamén a identidade cultural de boa parte de Galiza. Non sei un pouco que che parece toda esta cuestión, este orgullo tamén que nos impulsan abaixo do Miño. Coméntanos si queres tamén un pouco, pois, porque me veo agora á cabeza, como todo este orgullo plasmalo nunha actuación en directo, porque sei que estivestes hai pouco tamén na Arca, ou ides estar. Contanos un pouquiño tamén a particularidade de, bueno, pois un pouco de compoñer e despois plasmalo nunha actuación en directo. Bueno, para empezar, a miña nai está encantada. Ela está moi orgullosa. Que ben. Sí, bueno, claro, nós aquí entramos como un pouco en terra hostil, porque unha das cousas que ten máis personalidade do proxecto e á vez o fai máis complicado é que nós non podemos identificarnos soamente cun estilo musical, non? Entón, por exemplo, cando fomos á Arca da Noé foi super guai, foi super bonito, porque a xente estaba en silencio, todo o mundo estaba escoitando e tal. Pero eu escoitei un comentario cando marchei, bueno, foi un comentario así un pouco sen máis, dixe dunha xente que estaba alí e tal, que estaban comentando que lles gustara o concerto, pero que era moi paradiño, que así arrincaron un pouco o final e tal, e bueno, ao final os dous últimos temas que tocamos foron unha rumba e unha muiñeira. Pero quitando iso, como que lles quedaba como eso, como moi extremadamente tranqui. Eu creo que esto, pois, por unha parte está guai, porque sí que é verdade que evidentemente agora mesmo Galicia é un referente de reivindicación de música tradicional, como dicías ti, Lilaina, así que aquí hai un conservatorio superior de música tradicional, vén moitísima xente, que ademais está en Vigo, que non é un conservatorio que teña, pois digamos, moita fama noutros ámbitos, pero que sí que é un referente en música tradicional. Isto é moi importante, porque, bueno, eu sí que compartín moitos espazos, teño moitos colegas que levan moito tempo facendo música tradicional, que estiveron no conservatorio e que marcharon, non digo na parte de música tradicional, pero sí que estaba como un pouco mal visto, non? Digamos, de que non era a música culta, super formal que había. E agora mesmo sí hai un boom de esa música, bueno, está moi guai, pero sí que penso que, bueno, por exemplo, eso, para nós que facemos música, eso, non tan de festival e de bailar, é música de escoitar, porque sí que é verdade que é música de sentarse, escoitala, sí que podes bailar un par de temas, pero non é música bailable, a maioría non. Bueno, creo que igual tamén xa non falo a nivel solamente galego, non? Senón eu creo que en España en xeral sí que falta un pouco esta cultura que sí que pode haber no resto de Europa de sentarse a escoitar un concerto, non? A escoitalo en silencio, prestando atención, escoitando a música que se fai e non pensando únicamente na parte festiva, que tamén é moi importante, non? Pero que, bueno, que igual nos falta un pouco deixar de facer un monopolio sobre algo que está de moda e xa está, e ter un pouco máis de criterio xeral das distintas músicas das que se pode coller algo bonito, que, bueno, un pouco o que intentamos nós, non? Coller. Referencias de moitos estilos e intentar misturalas no que facemos. Uh -huh. Non sei como ves o que comenta a túa compañeira Alba, isto de o proxecto Crúas, con esa tranquilidade, con esa pausa, con ese poder da escoita. Despois tamén coméntanos si queres un pouco, pois próximos proxectos que teñades en mente, non sei, próximo poemario, cousiñas que teñades para este 2026 que nos poidades aí filtrar, esa palabra do inglés, eso de spoiler que está tan de moda. Sí, eu estou de acordo con ela. De feito, é o noso, digamos, a pedra que máis nos pesa, non? Que na Galiza polo menos non hai escenarios para o noso tipo de música, que eu creo que sí que hai público, porque cando nos veñen ver, pois quedan moi contentos. Un comentario que se escoita moito é: jo, é diferente, escóitase moito eso. Entón, bueno, é unha cuestión de cultural, de crear públicos, de darlles espazos á xente que fai esta música, que non estaríamos nese momento. En canto a poemarios, pois últimamente estámonos despegando un pouco das poesías de outros, estamos compoñendo máis cousas propias. Que ben. Bueno, avecíñanse dous lanzamentos de temas con videoclip, que teñen moi boa pinta, estamos aí esperando a ver si saen do forno. Un que, bueno, gañamos aí nun concurso de bandas emerxentes que fai Estudios Mans con Fundación Pandeia, e gravamos en Estudios Mans o videoclip. E outro, pois, que foi un regalo da vida moi bonito, que nos chamaron un día ás 3 da tarde, si queredes mañá gravamos vos un videoclip. Alá fomos, claro, de cabeza. Entón, nada, estamos, eses dous son letras propias, con ganas de velos na pantalla grande. E unha en catalán. Guau. Bueno, é que unha das características de Crúas é que sí, que tratamos de usar outros idiomas. De feito, temos un tema en portugués. Oh. Que sí, nace dun verso de Pessoa, pero só o retrouso é o verso de Pessoa, o resto do tema é propio. E este tema en catalán, pero o retrouso en galego para que se poida conectar aí un pouco máis. Que ben, teño aí a Inés moi calada. Inés, que che parece isto que están comentando as túas compañeiras sobre a diferenza, non? A diferencia un pouco a diferencia do proxecto, a diferenciación dese proxecto, non? É dicir, como te sintes de especial formando parte das Crúa? Pensas que é un proxecto diferente e que esa diferenciación está a ser percibida tamén nese público? Que vos transmite a ese público? Acho que sim, acho que é um projeto muito diferente no panorama musical do que é a indústria em Portugal. E era também um bocado o que falávamos já há bocado, que a indústria musical em Portugal é muito masculina e tem uma representação muito masculina. Neste momento nós estamos numa fase de valorização do canto alentejano e então os mídia acabam de estar repletos de energia masculina e o facto de nós termos caras femininas e esta imagem de que é a tradição feminina, acho que se diferencia muito na indústria de Portugal. Uh -huh. Acabo xa, Rita, aí como representante aí tamén das Crúa, non sei, falaba agora mesmo con Alba e con Iria sobre as novidades, sobre o que van ir pensando ou repensando, que tendes aí na cabeza para este 2026, aí nas Crúa. Tocar, criar, compor, gravar, e se tudo correr muito bem, lançar álbum em 2027. Resume perfeito. Moi ben. Non sei se queres acrecentar, dicir algunha cousiña máis, Liliana. Foi un gosto tremendo falar convosco. Que che pareceu esta conexión? Oh, agradeço-te muito pelo convite e por nos teres juntado. Na verdade, já havia vontade de conhecer as Cruas, por isso foi ótimo podermos ter criado este espaço. Fiquei com vontade de pensarmos juntas a letra, esta questão de música. Pensar o que é que seria uma música das Cruas, em que letra e a percussão podia-se juntar. Enfim, isto já fica aqui em jeito de desafio ou de futuro. Mas acho que a mim trouxeste-me esta vontade de trabalhar em conjunto, que é sempre bom. Por isso, obrigado. Que ben. E ver-vos com essa força e com esse foco, conhecer-vos também um pouco mais. Acho que foi muito bom começar o día assim mesmo. Alba, Iria tamén, vós aí nas Crúas, supoño que agora xa unha ponte máis aí tecida tamén coas Crúas desta vez, xa vos apetece facer algo con elas ou non? Bueno, o Joao dixéranos que iba a intentar facer un concerto de Crúas Crúa. Que ben. Dixo, estaría ben que se cumpra a verdade que sí. Queremos moito. Que ben, pois foi un placer, é dificilísimo cuadrarmos as axendas de todo o mundo, graciñas, obrigadísimo por estardes aquí no Galiportus, o mellor para os vosos proxectos, moitos parabéns polas vosas músicas, tamén pois o agradecemento e o abrazo forte a nosa querida Noe, aí da súa arca da Noe, que sempre forma parte deste panorama e deste foco musical galaico-portugués. Por alí pasa todo o mundo e tamén pasa moita desa xente polo Galiportus. Unha vez máis, agradecidísimos de escoitarvos, de falar de diferentes cuestións, das vosas músicas, do voso proxecto e tamén pois do plano máis íntimo, plano cultural, o feminismo e todo o que fomos falando. Foi unha conversa fantástica, un abrazo para todas. Ata a próxima. Ata. Obrigada. Escoita o Galiportus cada semana, en Radio Allariz, 107.2 da FM, os sábados de 12 a 1, e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Cuac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas, en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. Ah, e non esquezas seguirnos nas redes, enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast@gmail.com. Pois ata aquí este programa no que unimos a Crúas e a Crúa. Esperamos que vos gustase a conversa, que a disfrutarades tanto como a nós. Hoxe marchamos, escoitamos ao principio un tema das Crúas e ímonos neste programa de música a un e outro lado do Miño, de música tradicional, de adufes, de pandeiretas, de piano, de fusión. Marchamos, como dicimos, cun tema das Crúa, esa canción beiroa. Chao, chao, obrigado. Porque o oficial português herda-se pelo sangue, não é por decreto. Eu sou português há 860 anos. A minha família já vive neste território há 860 anos. Já há muitas pessoas da minha família que morreram, lutaram e construíram este país. Eu sou pessoas que vêm para aqui há 20 ou 30 anos, que nem sequer muitos deles sabem falar português, que vêm do Bangladesh ou da China, que agora têm os mesmos direitos que eu. Nós não somos xenófobos, de maneira nenhuma. Eu tenho o maior respeito pelas outras nações. Existem diversas culturas, diversas raças, diversas civilizações. Ainda bem que existem, mas cada um no seu lugar, cada um no seu lugar. Os produtores eram novamente exportados para Moçambique. O que é que isto significava? Que aquele povo produzia a baixo preço um determinado produto e depois tinha que comprar o produto acabado muitíssimo mais caro. Isto para dizer um exemplo entre muitos, como veem, as outros se podiam dar, como a exploração colonial era uma forma muitíssimo clara de opressão económica, de subordinação dos interesses de um povo, de um território, aos interesses de uma metrópole. Essencialmente, o colonialismo é isto, quer dizer, é uma ocupação, para recapitular, uma ocupação militar, uma dominação cultural, em ordem a uma mais fácil exploração económica. Malha a terra, o sol a vir, malha a terra, o sol a pôr-se. Roda viva é nossa roda viva é nossa roda, quem dera que assim não fosse. Anda cá, oh meu amor, anda aqui para minha beira, vou-te contar uma história contada à minha maneira. Anda aqui pra minha beira. Vou te contar uma história contada à minha maneira. Anda cá, ó meu amor, anda aqui pra minha beira. Vou te contar uma história contada à minha maneira. Anda cá, ó meu amor, anda aqui pra minha beira. Vou te contar uma história contada à minha maneira. Anda cá, ó meu amor, anda aqui pra minha beira. Vou te contar uma história contada à minha maneira. Anda cá, ó meu amor, anda aqui pra minha beira. Vou te contar uma história contada à minha maneira. Cantando à chuva e ao sol, o que o mundo não nos trouxe. O cansaço quase ganha, quem dera que assim não fosse.